Acabamos de atender unha cadela que esta mañá estaba xogando coa súa irmá e de súpeto caeu ao chan. Non podía erguerse, camiñaba no aire, é dicir, temblabanlle moitísimas patas, tiña o corpo moi ríxido e despois deses momentos, segundos, minutos moi angustiosos para o propietario, a cadela sí que xa se pudo levantar, pero parecía que non vía ben, estaba desorientada e moi asustada. Bueno, como ten 1 ano e medio, 2 anos, pode ser unha candidata a padecer unha crisis epiléptica, unha epilepsia idiopática. Ben, haberá que descartar outro tipo de enfermedades neurolóxicas, metabólicas, infecciosas, inflamatorias, e unha vez que cheguemos a ese diagnóstico, haberá que poñer un tratamento. O tratamento para epilepsia é un tratamento de por vida, que necesitará unha monitorización e ten como obxectivo que teña a menor cantidade posible de convulsións e que duren o menor tempo posible.